Os inspectores de educación debaten en Lugo sobre os seus retos profesionais. Durante dous días celebrase no Pazo de San Marcos o décimo Congreso de Inspección Educativa. Na apertura do encontro, organizado pola Asociación de Inspectores de Educación de Galicia, plantexouse a importancia dun pacto pola educación. Os cinco leis orgánicas nos últimos 25 anos son algo incomprensible nunha sociedade moderna. A educación é un dos piares básicos nos, nas, nas sociedades modernas, instrumento clave, clave para o progreso personal, laboral e social e para o crecemento económico. E para iso é fundamental garantir un ensino público de calidade. Non pode haber un cambio constante nos sistemas educativos, ou polo menos cambios normativos, senón que se necesita pois, unha estabilidade normativa para que toda a comunidade educativa pois, poida dispor dese marco sosegado pois, para desenvolver o seu traballo. Unha sociedade que non invirta na súa educación non é unha sociedade que pense en futuro, non é unha sociedade que queira avanzar en igualdad, non é unha sociedade que queira ser xusta e equitativa, porque o que nos fai máis iguais a todos é a formación e a educación. O papel da inspección de educación vai máis aló do control dos centros escolares estamos asesorando os centros de cara a que podan desarrollar o traballo mellor, que lles facilitemos nos o traballo, que lles deamos ferramentas para poder traballar e que o traballo seña máis doado para todos. Entón, o principal é iso, a convivencia, o bon funcionamento dos centros e o apoio á inspección está cambiando o seu xeito de ser. Este colectivo profesional ten un papel fundamental para asegurar a convivencia nos centros escolares e a calidade do ensino. Dicen que a inspección son os ojos da administración. E como esos ojos están a pie de obra, son los que están encargados de transmitir lo que ven a la administración para que pueda mejorar el sistema educativo. No Congreso tratáronse cuestións importantes como o plan para a igualdade no ensino galego. Un plan que apela á propia administración. Somos nosos que temos que votar a andar determinadas iniciativas para poñelas ao dispor dos centros. Algúnas delas xa están en marcha. Por exemplo, o curso pasado, botouse a andar a materia e eh, igualdade de xénero, en primeiro máis en segundo da ESO, xa hai centros que están desenvolvendo esa materia desde o curso pasado. Este ano ampliouse o número de centros que, que dispuxeron a, eh, para o seu alumnado. Falouse tamén das novidades legislativas no tocante á tramitación de expedentes disciplinarios. Os inspectores de educación adoitan a ser os instrutores e instrutoras dos procedimentos disciplinarios no ámbito dos centros educativos e a ferramenta para o procedimento para ver se, primeiro, se os feitos son certos e se son certos que reproche merecen e, bueno, de acordo coa lei, claro. E tamén se abordou a administración electrónica. Axiliza os tempos moitísimo, moitísimo, facilita a, a posibilidade de, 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 trato coa administración en cantos horarios, non ten horarios, a administración estónica está disponible 375 anos, 24 horas, salvo fallos puntuais que quedan registrados e amplían os plazos, por certo, eh, facilitan, evitan desplazamentos. No Congreso participaron medio cento de inspectores que desenvolven o seu labor na educación pública galega.